A Deputación de Pontevedra, en colaboración con diferentes entidades galegas e do norte de Portugal, puxo en marcha o proxecto Extrae, un programa financiado con máis de 2 millóns de euros, cuxo obxectivo era a recuperación e reciclaxe de residuos eléctricos e electrónicos. Para facer balance deste proxecto e informar dos resultados, a Deputación organizou unha xornada en Vilagarcía. Ademais de ser un éxito de concienciación, de adaptación dos puntos limpios da provincia de Pontevedra, ten tido resultados en tan pouco tempo moi relevantes, non? Polo tanto, pois estamos encantadas e encantados deste traballo. De feito, a Deputación cualifica os resultados como moi bons, situando a reciclaxe destes materiais por riba da media española e galega. Temos recuperado a través deste proxecto máis de 1.685 toneladas de residuo, equivale a máis de 2,4 kilos por habitante cada ano. O programa incluiu numerosos proxectos que se foron levando a cabo por diferentes concellos. Dende Vilagarcía sinalan que este proxecto axudoulles a mellorar a súa reciclaxe, pero tamén matizan que é un traballo que depende da colaboración cidadá. Que non funciona por moitos recursos que poñamos a disposición dos cidadáns se non hai unha concienciación ambiental. Permito recordar tamén que hai un punto limpio gratuito para todos os vilagarciáns, pero se alguén desaprensivo tira nun monte, non funciona por moitos recursos que invistamos por parte das administracións. Así que entre todos temos que conseguir deixar un mundo mellor ás futuras xeracións. O proxecto levouse a cabo colaborando con entidades portuguesas e concellos do norte do país veciño. Dende Portugal sinalan a importancia de reciclar estes residuos, xa que os elementos electrónicos e eléctricos cada vez teñen menos tempo de vida. Hai moitos problemas que nós outros temos e nesta parte dos resíduos elétricos e eletrónicos há uma grande necessidade de incrementar as quantidades de materiais que se recuperam, porque há muitas matérias-primas que podem ser muito úteis em economia circular para servir como matéria para fazer novos equipamentos. Todas as partes mostraron a súa satisfacción co proxecto e sinalaron a necesidade de continuar traballando en común para eliminar os residuos e reutilizalos, fomentando a economía circular. Como explicaba a presidenta da Deputación, este proxecto só é o comezo.